Ola, meu nome é Fran, son, a mente que tivo a idea de crear esta marca de guitarras, Franfred Guitars, aquí na Coruña, no ano 2009. Fago guitarras e baixos eléctricos, cos meus propios diseños e tamén guitarras de corte máis clásico. Unha vez que entrei neste enganche aditivo da música e da guitarra, é cando decidín dar o paso á apertura deste taller. Sabía que os meus coñecementos non eran os suficientes. Entón, decido facer un curso especializado en fabricación de guitarras eléctricas, donde solo éramos 6 alumnos. E, aí creouse unha comunidade de coñecementos e tal que aportoume os coñecementos necesarios para poder abrir o taller e poder ofrecer o servicio con unhas calidades e uns coñecementos que entendía que teña que ser así. Despois, co tempo, sí que formei parte de asociacións europeas como a European Guitar Builders, donde entre todos é unha comunidade que se transmitían como distintas formas de facer as cousas, pero para chegar ao mesmo camiño, o sea, para chegar ao mesmo fin. Recorremos distintos camiños para chegar ao mesmo fin. No proceso de fabricación, que controlo eu en todo momento, desde o principio que se diseña o instrumento hasta que se remata, pois o que fago é primeiro seleccionar as madeiras. Traballo con diferentes tipos de madeiras para acadar distintos tipos de sonoridades. Nese proceso, desde que se escolle a madeira, o tipo de madeira, a especie, desde ese proceso hasta o final, que a través de unha serie de ideas de combinación de madeiras, de pastillas e os componentes que compoñen toda a guitarra, nos vai a dar un sonido característico diferente de cada guitarra. Despois están as preferencias de cada cliente. Entón, a principal virtud de unha guitarra feita a man ou de un instrumento feito a man é que hai unha persoa controlando ese proceso desde o principio hasta o final. E de aí o resultado que é completamente diferente a unha guitarra ou un instrumento feito en serie. A miña principal inspiración para fabricar estes instrumentos é a propia música. Eu si cheguei aquí é porque nun momento dado da miña vida atopeime cos Rolling Stones. Foi escoitar esa canción Under My Thumb, foi como wow, e sentir que iba a dedicar toda a miña vida á guitarra. Eu empecé a tocar a guitarra, toco a guitarra, non son guitarrista, toco a guitarra. Entonces de aí sale toda a inspiración. Eu teño unha idea de como ten que ser un instrumento eléctrico e trato de poñer aí a miña personalidade, tanto nos colores como nas formas como nos sonidos. Básicamente, a inspiración é a música, e si é certo que de alguna forma en algunhas das guitarras os colores, os acabados sí que están, o digo como sinto, influenciados polo Atlántico, porque teño aquí o mar aquí ao lado, son un enamorado do mar. Non sei, non podería vivir nunha cidade que non tivera mar, porque, o levo así un pouco dentro de algo aí que teño aí como un fetiche, e trato de coller inspiracións todo por aí, entre a música e a natureza, combinar todo así de unha forma un pouco especial.